A conselleira de Infraestruturas e Mobilidade, Etel Vázquez, mantivo esta mañá unha reunión de traballo co goberno local para anunciarlle o inicio da redacción do Plan Director de Saneamento de Noia. O proxecto, que foi adxudicado hai varias semanas por un importe duns 200.000 euros, permitirá realizar unha diagnose completa do actual sistema de saneamento municipal para planificar e, a continuación, poder desenvolver as actuacións necesarias para optimizar o seu funcionamento e acadar así unha mellora integral da calidade das augas da ría. É unha diagnose completa, é un estudio exhaustivo completo de todo o sistema de saneamento aquí en Noia, que nos permitirá, pois, despois da diagnose da situación actual, propostas e solucións concretas para resolver e mellorar o saneamento e despois, pois, por suposto, mellorar a calidade das augas. Estamos a falar dun plan director que empezamos a redactar, que ten 10 meses de plazo e, polo tanto, antes do verán, no ano que ven, teremos ese plan directo rematado e definidas as solucións, as infraestructuras concretas que debemos realizar para mellorar a ría de Noia. A titular de Infraestructuras fixo alusión tamén ao esforzo inversor realizado polo goberno autonómico nestes últimos anos de cara a mellorar a calidade das augas da ría de Noia, que supuxeron preto dos 43 millóns de euros para a posta en servizo de depuradoras como as de Muros, Portodosón e Esteiro, ademais da mellora da rede de colectores de Noia. Pola súa banda, o alcalde noiés agradeceu este importante proxecto, que se suma a outra actuación desenvolvida xa por Augas de Galicia, cun custe duns 150.000 euros, que permitiu a reparación da cuberta da actual EDAR e a mellora do funcionamento dos bombeos e dos equipos de depuración. Unha serie de remodelacións que permitiron corrixir un problema estrutural serio que tiña a depuradora na súa cuberta, como consecuencia dos danos ocasionados a consecuencia dun temporal, provocouse un risco de abatemento e de desprendemento desa cuberta, co desprendemento de determinadas planchas. Houve que facer unha reforma estrutural importante e que agora, unha vez executada, garante esa estabilidade. Ao mesmo tempo, produxéronse unha serie de danos tanto nos equipos eléctricos, nos autómatas e nos distintos mecanismos de funcionamento da depuradora, que obrigaba a ter que acometer unha serie de actuacións urxentes, e por elo é de agradecer a colaboración da Consellería.